Consideramos que estamos ante unha agresión eh, con rasgos claros eh, de violencia machista dun home contra unha muller no centro de traballo e que incluso o propio Sergas califica como tal donde existen lesións tanto físicas como psicolóxicas. O propio agresor usou métodos eh, propios da, da violencia machista, como eh, foi gravar a vítima co seu teléfono móvil, e mesmo real, a realización de xestos ou escenos. Si esto ya es grave de por sí, el asunto empeora cuando uno de los responsables de la empresa ignora la llamada de socorro de la trabajadora en el momento de la agresión. Además, posteriormente, la empresa encubrió esta agresión. En resposta a diversos correos enviados por la CIGA, Prosegur se excusa e argumenta que van a intentar que estas dos personas non vuelvan a coincidir en el mismo turno. No cambio de relevo dunha traballadora a un traballador que fan o servicio de seguridade privada na universidade, no campus universitario de Orense, o traballador, despois de entrar xa con mal pé, berrando, insultando e demais, acaba proceseando coa traballadora intenta atropellala en repetidas ocasións e eh, de feito ela presentou hematomas en diversas partes do corpo e os hematomas están perfectamente documentados nos partes de lesións tanto do complexo hospitalario universitario de Orense como no hospital do, do Carmen existe un informe policial porque ali se personaron ni máis ni menos que seis policías nacionais para verificar o, os feitos que se estaban dando e este agresor eh, mm, quítalle das maus, arrebátalle das maus o teléfono móvil á traballadora para que non poda eh, gravar e co seu propio teléfono agresor fai grabacións da traballadora cando tiña as maus prendidas na ventana do coche <coughs> e mentre a grava realiza estos obscenos despois de pasar polos médicos despois de todo a traballadora tuvo ainda a, eu non sei se si chamarlle valentía xa ou a osadía de ir á universidade a recoller o seu vehículo particular, encontrouse ali con un superior que fora que falara telefónicamente co agresor horas antes, que se desplazou de Vigo a Iquí na madrugada e nin lle preguntou polo seu estado de saúde. Dixo que só estaba ali para verificar que se estaba eh, cumplindo o servicio de vigilancia do campus eh, universitario. La actuación de este trabajador vulnera mínimo cuatro apartados considerados como faltas muy graves, por lo que la empresa debería aplicar el régimen disciplinario del convenio. A mayores, la vía penal ya se ha iniciado y culminará en un proceso judicial.